Como ven sendo habitual, coincidindo co 137 aniversario do seu nacemento, o Concello de Rianxo e a Fundación Castelao celebraban este pasado sábado a tradicional ofrenda floral cunha coroa de loureiro ante o busto de Castelao, no Paseo da Ribeira, baixo os acordes do himno do antigo Reino de Galicia. Con este acto puñase o punto e final a unha extensa programación cultural deseñada dende a área de cultura do Concello, que se veu desenvolvendo ao longo de todo este mes de xaneiro. Con anterioridade á ofrenda floral, na rolda de intervencións, o alcalde Adolfo Muiños e Miguel Anxo Seixas, en nome da Fundación Castelao, volveron a reivindicar a figura do insigne galeguista como un dos grandes referentes do país. Un é Rosalía de Castro e outro é Castelao. Os dous símbolos de Galicia. Por iso están enterrados no Panteón de Galicia. Cando morre Rosalía, morre o 15 de xullo de 1885. E 2 días antes, o 13, casan os pais de Castelao. Cando xa casan os pais de Castelao, Castelao xa estaba no ventre da súa nai. Cando morre Rosalía, xa queda Castelao como encargado de continuar esa tradición de defensa e de dignidade do povo galego. Case se dan a man, son os dous grandes símbolos de Galicia e son as figuras que máis unen aos galegos. Comprometémonos tamén, e iso queremos tamén transmitir aos que veñan despois nosa como corporación, a colaborar coa Fundación Castelao e o conxunto das institucións para acadar algo tremendamente importante, que sería xa non para o propio Rianxo, que tamén, pero sí para o propio país, que esa casa da Rúa de Abaixo, xa que chamou en algún momento nun artigo Otero Pedraio, falaba da casiña, para referirse a ese lugar emblemático da Rúa de Abaixo, que ten que ser convertido nun espazo público, que ten que estar en mans das máis altas institucións do país, e colaboraremos con iso para que ese obxectivo sexa unha realidade.